Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro para finalizar esta semana de entrevistas ximonos adentrar no mundo do teatro e concretamente co grupo Tic Tac que o martes da semana que ven estrea a súa nova obra temos o seu un director Gustavo García Dieste que nos acompaña aquí e vai nos contar un pouquinho eh, sobre esta compañía e sobre esa obra Gustavo, benvido, moi boas Moitas gracias Silvia Puximos comezar precisamente porque nos contes un poquinho sobre Tic Tac Teatro, que é un grupo xurdido do ámbito universitario, sí. comezaba lá polo 2011. Como foi un pouco esa, esa formación? Pois pues foi un poquinho por casualidade. Tic Tac naceu da teima de Roberto Salgueiro, que é o que leva a aula de teatro da universidade. Todos os anos se fai un casting para o grupo oficial, como quen di. E esa non había xente moi boa que non podía entrar no espectáculo, porque era un reparto moi pechado. E Roberto, bueno, Roberto e eu coñecemos de traballar eh, en talía teatro, coincidimos nun par de espectáculos, ou tiñe clase a súa filla. E eh, chamoume para dicirme se, se me interesaba coller esta xente, que era moi boa e que tiña moitas ganas de facer cousas, uh mm. máis que nada para traballar un pouco con eles, para que seguiran co gusto polo teatro e a ano seguinte pois, pues, que intentaran outra vez entrar na aula. Empecei empecé con eles, eh, empezamos con exercicios, ensinando cousas e tal, E vinos tan motivados que lles dixen, por que non montamos un espectáculo, xa, o sea, mm. xa que estamos. E aí naceu un pouco o Tic Tac, fixemos un espectáculo que era eh, Tic Tac, historia de, dun amor reloxil, de aí naceu logo a, o nome da ¿Mama? compañía, mm. o Tic Tac. E a verdade é que quedaron encantados, eh, eu quedé encantado con eles, e eh, aí formouse un pouco a, a, alianza entre, entre estes actores e eh, eu, e a partir de aí naceu Tic Tac de casualidade, sí. realmente pues, comezabades con esa obra, como dicíades, que lle deu despois nome o, grupo, eh, foron cinco representacións xa, cinco obras, uh -huh. máis a que está a piques de, de estrearse, que era a sexta. A sexta. Así que non sei como definirías toda esa evolución. Pois eh, eu, a verdade, é que eu traballo con, con, normalmente con sete, oito compañías o ano diferentes, Pero recoñezco, recoñezco, que vivir a evolución de Tic Tac nestes seis anos foi, foi unha experiencia moi grata para min, porque porque xente que, que chegou da moitos da nada, de nunca tocar, de facer teatro, de, eh, comigo pois, pues, foron crecendo, foron evolucionando, eu mismo foron crecendo con eles, porque, por exemplo, con, con Tic Tac foi con quen eu me atrevín por primeira vez a escribir a escribir teatro, non só a dirixilo. Foi con eles que me pediron e, e a partir de pois do cuarto espectáculo, xa os textos de Tic Tac son meus e descubrimos aí que tiña unha vena de dramaturgo tamén. <laughs> o sea, ti tes moitas frontes abertas, sí. adicaste a a moitos a moitos espectáculos neste caso, como dicías, sí. a moitos grupos. Non sei que che parece que se faga o que haxa estas iniciativas no mundo universitario, que saian estos grupos de, de, de estudantes? A mí, lóxicamente, me parece indispensable. Eu penso que, que a universidade, as universidades galegas, teñen que ser as primeiras en apostar eh, pola cultura. Eu vou falar do meu, do meu eido, que é o teatro. Eh, o feito de que existan os grupos de teatro universitarios, que exista a mostra de teatro universitaria da, da USC, uh -huh. con contactos con Coruña, con Lugo, con Ourense, incluso, que venen a actuar, penso que é algo que non, non debe faltar e hai que coidalo e hai que querelo. Porque, realmente, logo é unha canteira, logo é unha canteira, está saindo, dende os últimos 20 anos ata agora, do teatro universitario han saído moi moi grandes actores, moi grandes directores, e eh, temos que seguir nesa dirección e que supoño que moitos destes actores, actrices, que por exemplo agora están en tic-tac, algúns chegarían un pouco por casualidade a este mundo da interpretación, pois iso, estás na universidade, probas, actividades novas, uh -huh. e finalmente acaban enganchados e incluso acabas descubrindo algún talento, non? Sí, e eh, descubren a súa vocación tamén, quer decir, eh, nun... hai que talen contar, hai moita xente que viven de pequeno, quero ser actor, quero ser actriz, non? Bueno, te formas, vas, tal, pero uh -huh. logo hai xente que ten moito talento e non o sabe. Eh, eu sempre lle digo a todo o mundo, porque eu traballo con todo tipo de xente, de, de nenos pequenos, de 6, 7, 8 anos, ata xente de 72, 74 anos. E sempre digo, polo menos hai que probar unha vez. Ti proba unha vez a facer teatro, mm. e logo saberás. E aí eu descubrín xente con moitísimo talento, con moitas ganas de facer, é xente que agora pois, ou se está formando en Madrid ou está traballando, xa, eso é un gusto descubrir a esta xente. Que che reporta un pouco este, este andar en, en tantos proxectos con, e con tanta xente diferente? Eu quedome con eso, realmente. Eh, a parte do, do, do tema artístico, que a é mi, a miña paixón, eu descubrí na tarde, pero resulta que esta era a miña vocación, e eh, entendo as claves do teatro e tal, pero a mí o que me reporta sobre todo é a xente eu traballar con tanta xente diferente eh, e eh, ser capaz de establecer relacións diferentes con cada un, de, de facerlle chegar a facer algo que o mellor non se imaginaban que podían facer, como poñerse na pel de outra persoa, eh, é moi enriquecedor. Eh, tamén cho devolven, eh, con creces, porque a xente é moi agradecida. En Tic Tac, eh, sodes moito de... ou tirades un pouco cara a comedia, sí. non? So ese é un pouco o vosso estilo. Sí, eu penso que é algo que quedou claro dende, dende o primeiro espectáculo e, de feito, foi algo que se falou cando se decidiu establecer a compañía como tal no segundo espectáculo que eu preguntei vale, vamos a continuar, vamos a hacer un segundo espectáculo, que queredes facer? Eles dixeron claramente, o que ti digas, pero nos queremos que, que a comedia sexa o punto de referencia. Uh -huh. Queremos falar de cousas, queremos falar de cousas importantes, pero queremos facer rir a xente tamén e tiramos por aí. Entón, Tic Tac, a súa especialidade realmente é a comedia. Ten, a parte ten marca. Tic Tac, nestes seis últimos nestes seis anos, eu creo que o bo que ten é, é, que é unha marca recoñecible Porque ti ves un espectáculo de Tic Tac, é, ese tipo de humor, ese tipo de, de, de comedia, de como che, che ensinan as cousas, é algo que que vai ser sempre así, en de que se conte unha historia diferente, cunha estética diferente, cun, cun estilo de traballo teatral diferente, A comedia sempre vai estar presente. Non sei o se si é máis complicado falar de algo incluso ser crítico con algún tema dende ese punto de do humor. Home, eu penso que cando queres criticar algo, hai que facelo dende o humor. Eh, se te posicionas no humor, te esas portas abertas, te esas mans libres, podes atacar desde desde calquera fronte. Pero hai que ter un pouco de arte tamén, non, para facer iso. Si, sí, claro, <laughs> hai que saber ler, eh, eu sempre eu digo a eles, hai que saber ler o público porque nos cando cando montamos cando montamos espectáculos montámoslos para nós ¿no? porque queremos hacer o que nos gusta pero sempre facemos sen esquecernos do público a quen queremos chegar e como queremos chegar a eles como podemos facer para chegar a un rango de público diferente sabes non só a, un, a un target e, e, entón a comedia sí que te permite xogar co humor un mismo chiste, un mismo gag, un mismo momento podes retorcelo para que funcionen diferentes niveles a diferentes idades mm. todo ten diferentes niveles de lectura e os espectáculos de tic-tac a nivel de comedia teñen, teñen eso, creo eu pois imos con esa última obra que está a piques de, de estrearse será o martes da semana que ven no teatro principal ás nove da noite uh -huh. e aí poderase ver un Guerrilla a última trincheira así que non me queda outra que preguntarche un pouquiño que imos ver que, de, de que vai esta obra que se soe dicir Pois pues Guerrilla, eh, Guerrilla é, unha, bueno, é unha comedia bélica en tres actos como tal eh, fala, fala dun conflicto, fala da violencia, fala dun conflicto bélico enquistado no tempo, onde temos dous bandos enfrontados eh, que levan toda a vida metidos neste, nesta, neste batallar. Eh, levan tanto tempo que xa eh, un pouco o sentido. Eles siguen porque teñen que seguir, porque están enfrontados. É así. Eh, en Guerrillo que queremos facer o que queríamos facer no principio era, era falar precisamente desto, de dos conflitos enquistados no tempo, sobre todo os conflitos bélicos, uh -huh. eh, pero tamén os conflitos de índole social ou cultural, no, futbolística, sabes, como o juliganismo, uh -huh. que eu son dun bando, ti és es doutro, do estamos enfrontados, pasa o que pase, pero a miña pregunta era, vale, pero por que? Vale, por que te enfrontas? É un pouco que queremos reflexar en, en guerrilla, como, se, como a violencia, sobre todo a violencia armada, domina sobre, sobre o porqué do conflicto, como eso se dilúe. Se, se nos miramos un pouco o mapa xeopolítico mundial, podemos empezar a nombrar uh, tranquilamente oito, nove, dez conflictos que levan ao mellor décadas uh, producíndose. E chega un momento que ti, se intentas buscar o principio dese conflicto, daste conta de, de que xa non ten sentido. Entón, por que continua ese conflicto? É máis importante, como podemos parar ese conflicto? Era un pouco do que queríamos falar. Uh -huh. eh, é un tema moi grosso, dito así, moi amplo, pero eu creo que, que en guerrilla chegamos a unha conclusión que é en parte insenua, pero que en parte é verdad. E penso que o público, aparte de que se vai rir moito, porque, claro, uh -huh. o facemos, son personaxes moi extravagantes, os que se enfrentan, a situación é moi absurda, porque é terriblemente absurda. Uh -huh. Eh, pero chegase un momento do espectáculo eh, no que levas o mellor rindo unha hora e dez minutos, e chega un momento do espectáculo no que empatizaches tanto, van a empatizar tanto cos oito personaxes, que cando eles se deixen levar pola, pola súa emoción, volvan a ser individuos, como digo eu, porque hai un momento no espectáculo no que volven a ser individuos, o público vai a empatizar tanto que penso que a emoción vai aflorar, que é o que queríamos, é do que queríamos falar ao final. Como a emoción pode coa violencia Pois pues non sei sé a que tipo de público vos queredes dirigir Un pouco de todo, como dicías antes Que tampouco especificabades un target en concreto Claro, a ver, nos estamos falando de que eu, por exemplo Estou na trentena, eles son vinteañeros ¿no? entón, O tema de, de gags, chistes e tal Están un pouco aí, pero sempre os intentamos ampliar De feito, Guerrilla é un espectáculo para todos os públicos uh -huh. Quer dicir, poden ver, os nenos poden Vir ver guerrilla, e vano pasar ben. A xente maior pode vir ver Guerrilla. Eu penso que van disfrutar porque temos eh temos o humor medido para que funcione tanto o humor textual como o humor de xesto, sabes, como a situación conjunta, Eu penso que unha persoa calquera entre os 8 anos e os 99 pode disfrutar de Guerrilla sen problema hai algún elemento na posta en escea que, que sobre o que xire todo, toda a obra, que non sei se se pode decir ou é unha sorpresa, por exemplo, recordo a última obra que era unha mesa uh -huh. cos comensais alrededor, non sei nesta se hai algún elemento que poidamos un elemento, para facerlos sí. unha idea. Eh, eh, podese dicir porque non tarda moito en aparecer eh todo toda esta situación de Guerra Fría que manteñen estes dous bandos, non? que ninguén ninguén avanza, pero ninguén recúa, non? Entón a situación conflictiva sigue, Toda esta todo isto salta un pouco polos aires grazas á aparición dun elemento que é unha lata. Uh -huh. É unha lata que aparece en escena Eh, eh desbarata un pouco a situación dos personaxes, unha lata, eh, como, de conservo, lata como de conservas. unha lata como de conservas que non sabemos que que ten dentro, se é perigosa, se non, non é perigosa, eh e fai que toda toda a situación empece a a, a avanzar. Bueno, non sei que agardades de desta de de nova estreia, se hai se hai nervios, se estades aí un pouco a ver que que pode pasar. Eh eles están moi nerviosos. Eles están moi nerviosos, pero están moi nerviosos porque, porque se disaron a pel neste espectáculo. Cando empezamos, empezamos moi pouquinho a pouco, eles estaban tranquilos e tal, pero a medida que empezaban a crecer os personaxes, a medida que empezaban a crecer as situacións, se foron metendo cada vez máis. E, eh, eh, teño que dicir que eu teño un ensayo con eles hoxe, temos o, o, último ensayo, como quen di, e eh, querían ensayar o lunes, o día anterior querían darlle unha volta. Eu dixenlles es que non. Non, ides descansar, Vale, porque non podedes máis, están moi cansos. E logo eu, uh, eu estou nervioso, eu estou tranquilo. Vou me poñer moi nervioso o día desta, porque claro, como director e, e escritor da peza, sempre tes a ver como funciona, a ver es que pasa, a ver que tal. Pero eu teño confianza, creo que creo que temos unha peza moi agradecida é moi, é que vai dar moito cariño ao público. Creo que o público vai salir moi contento. De todas maneiras, a tedes, como decíamos, outras cinco experiencias de como foi funcionando os espectáculos de Tic Tac e non sei que balance facedes de, de como funcionaron e un pouco vendo iso tamén sa, vos podes facer unha idea, non? Sí, por eso xe dicía que, que Tic Tac ten unha marca, ten marcas. A xente que coñece Tic Tac, cando ven, sabe máis ou menos a que se vai enfrontar, ainda que sempre nos reservamos sorpresas, e sempre intentamos dar algo, unha volta de, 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 de tuerca, non? algo novo, o público sabe que ven a ver, eh, eu xa digo, non, non van quedar, eh, van sair moi contentos, non, non vai haber sorpresas malas. Bueno, despois desta estreia que é o martes, como dicimos, despois eh, seguiredes con máis representacións que xa iremos coñecendo, non? Está previsto logo ir organizando un pouco unha xenda. Sí, durante, durante os meses de... de bueno, iremos de suño a, a outubro, vamos a intentar mover ao máximo posible, xa temos contactos con plazas pues, que xa nos teñen cariño, que seguramente quererán que, que vayamos e tal e todo dependerá do tema exames e TFGAS dos estudiantes. E que iso, hai que recordar que non son profesionais, que seguindo son do ámbito universitario teñen outras ocupacións, a claro. fin de contas, non? Pois nada, Gustavo, desexarvos que saia todo moi ben, que, que moita xente, que lle guste. Os que xa coñecen Tic Tac, como ti uh -huh. dicías, pois xa saben, o martes ás nove no teatro principal, e pros que non, pois animámolos a que, a que se cheguen a, a coñecervos. Pois iso, graciñas e, e moita sorte. Moitas no? gracias, Silvia. E deixámolo aquí, esta entrevista volveremos na semana que den, con máis entrevistas, como sempre, no pregunto Iro Graciñas por acompañarnos.